E as Grañas do Sor, un couto de caza, teñen desde hai días un novo atractivo, unha escultura dun xabaril tallada na base dun piñeiro. A talla é obra dun cazador veciño que traballa na tala de árbores que nunca fixera ningunha, pero tanto éxito está a ter que xa recibiu máis encargas. As vacas que pastan polas Grañas do Sor de Mañón, ao pé da estrada que une as Pontes con Ortigueira, teñen un novo e famoso acompañante, un xabaril que naceu da cepa dun piñeiro e da habilidade coa motoserra de Florín Sas. Tinha o tronco, pensei, eu vou fazer un jabalí, vou no tallar a ver que sale. Collín a motoserra, e corta dun lado, corta dun outro, e no final sale o que se ve. Eu no principio traballei con a motoserra grande, pero para cabalo tuve que usar a motoserra pequena, coa espada especial, para os cortes finos e para todo. Queimei un pouco para darlle o color máis ou menos natural do jabalí, e despois botei un pouco de barniz para que non pudresca. O resultado foi tan exitoso que se converteu en parada obrigada para tomar unha foto dos que pasan por ali, tanto que ata o propio Florín tivo que facer ringleira para fotografar a súa obra. O domingo pasado trouxen o neno, máis a miña muller, para quitar unha foto. E había 5 coches, e tuvemos que esperar 10 ou 15 minutos para poder quitar unha foto coa miña obra, pero tampouco lles dixeron que fun eu o escultor. Afincado desde hai 16 anos en Viveiro, onde chegou desde Romanía, Florín está moi sorprendido pola repercusión que tivo o xabaril. Recoñece que na vida fixera ninguna escultura, malia que polo seu traballo pasa o día cortando madeira. Alguna cruz ou outras cousas non, pero nada, que va. Nunca fixen uns animales, ni esculturas, ni nada. Saleu-me da alma. Tanto gustou que se recibiu varias encargas e ben de momento Florín dedica o seu pouco tempo libre a tallar outras figuras relacionadas coa caza e a natureza a carón do xabaril. A comunidade de Monte xa lle deu o seu consentimento para asentar o seu pequeno museo ao aire libre.